Sí, continuamos. Continuamos por lo menos, bueno, para que os que nos están seguindo, pues, bueno, que intenten sacar algo de limpo desta xornada. De novo vou pido outra vez disculpas. E nada, pois, volvo rapidamente, un pouco, estábamos, bueno, presentando o informe inicial, con algúns datos que, bueno, podemos repasarlos así de maneira super rapidísima para non quitarlle tempo a, a parte bueno, que me parece máis importante da xornada, que o coloquio que pode, que bueno, que no que podedes intervir todos e que me parece que non podemos sacar máis conclusións. Rápidamente, nada, decía así moi rápido que, bueno, vemos que das enquisas que se pasaron aos certames, a maioría dos que organizan certames de poesía son administracións públicas, basicamente son concellos, que, bueno, todos conceden premio económico e a difusión e a edición do libro, o premio económico que, bueno, vai aí nunha horquilla de entre os 500 e os 7.000 euros, que entre os obxectivos que máis ou menos todos coinciden, ou a maioría deles coinciden, que está o de descubrir novos valores da poesía ou incentivar a escrita literaria ou apoiar a edición de poesía, que no tema da participación é difícil a veces buscar unha relación directa entre o que son pois o premio económico ou os anos de historia, vamos, de trayectoria que ten o premio, de prestixio que pode ter acumulado, ou a relación tamén que exista co número de versos que piden. Parece que non é doado establecer unha relación directa de participación con algúns deses factores, non? Un pouco os datos que un pouco se desprenden desa tábua que están á dereita. Que son poucos os certames que organizan algún outro tipo de actividades relacionadas coa propia convocatoria do premio, coa propia entrega do premio, quizáis que a publicación do libro, que o acto de presentación do libro, que hai algúns outros poucos que organizan pois, actividades con escolares ou obradoiros de poesía, etc. En canto á calidade, pois os propios certames, digamos que, bueno, cando falan dos seus certames se ubican nesa gráfica de esquerda, nese punto así pouco intermedio alto, non? Desa escala. Cando se refiren ao conxunto da calidade dos certames galegos, pois está tamén máis ou menos nunhos valores semellantes. Quizáis os baixen un pouco, os sitúan máis na mitade, e neso da calidade dos certames galegos, pois tamén hai un pouco se teñen en conta para a elaboración destes datos, destas conclusións, tamén o que opinan pois outros colectivos dos que interveñen no sistema literario. Cando falamos do certame de Carral, e, bueno, un pouco tendo en conta ese objetivo de que o que pretende, unha das cuestións que pretende o apoio a novos creadores ou a xente máis nova, pois vemos que sí, basicamente se concentra máis nas idades entre pois, 20 e 40, ainda que tamén entre 41 e 50 anos ainda hai uns cantos autores, e tamén cando se pretende neses obxectivos que sexa o seu primeiro libro o que publiquen, que esa parte pois digamos máis clariña, e aí digamos que reflectimos o número de autores ou autoras que non tiñan publicado obra cando lle gañaron o de Carral, non? Un pouco, bueno, pois un pouco sería o previsible, non? Que os autores máis novos que non sexan os que tiveran obra publicada e que, bueno, sirva o de Carral para que fora a primeira obra que editan. Sí que me paro un pouco aquí no tema do xénero, de mulleres, a relación mulleres-homes a hora de seren premiados, incluso tamén no que se refire á participación nos xurados. Como vemos, no certame de Carral, casi son 3/4 partes da gráfica que ocupan os homes, non? Como premiados. E nos xurados, bueno, xa se vai compensando un pouco máis, ainda que tamén son maioría os homes. Un pouco isto o veño aquí a indicar para ver se pode existir unha relación directa entre os xurados, cando está formado por mulleres que pois poden elixir obras máis bueno, máis tamén relacionado con mulleres ou non, se ten algo que ver esa relación xurados con gañadores e gañadoras, non? Pois parece difícil determinarlo, por lo menos cos datos que temos nos en Carral, non? Cando os xurados foron maioría mulleres, pois seguiron sendo os homes, con a gran maioría os que gañaron os certames.
E máis, incluso cando foron homes, foron máis mulleres as que gañaron, non? Bueno, un pouco queda aí eso tamén un pouco para facer reflexión, se no sistema poético de Galicia as mulleres teñen un papel bastante, bueno, salientable, predominante na poesía contemporánea. É curioso que despois, a hora de gañar os premios ou así, non se reflicta do mesmo xeito. Algo para o que reflexionar, non? Dá isto. Como motivación para presentarse o premio de Carral, pois o máis indicado por os que gañaron o premio foi que, bueno, porque se publica a obra gañadora. Non era o premio económico que vemos abaixo de todo, sino que, bueno, era o feito de que se publicara a obra, así como tamén que é un premio que concede prestixio. En canto á influencia que pudera ter para a súa trayectoria literaria, aquí seguimos con respostas de quen foi premiado en Carral. Bueno, pues vemos que sí, que parece que o consideran que ten un bo índice de influencia, ¿no? No desenvolvemento da súa trayectoria literaria. En canto a definir un pouco a calidade do premio, a calidade en conxunto, do premio do Concello de Carral, pois, tendo en conta, pois, eso, autores premiados, non premiados, xurados, e outros colectivos, pois, bueno, máis ou menos nos ubican aí nesa escala do 1 ao 5, pois, maioritariamente no 4, non? Nunha calidade alta. Cando lle preguntamos por valores que eles consideran que pode ter o noso premio, pois o máis indicado é o tema da continuidade, logo a trayectoria, a edición do libro e a calidade organizativa, non? Son os aspectos máis comentados. Indicar que o tema de continuidade e trayectoria, ao mellor, bueno, se podería medio confundir, pero mantivémolos así, digamos que separados, porque entendemos por continuidade o feito de salientar que o premio, despois de tempos duros económicamente, pues todos coñecidos, a partir da crise do 2008, moitos premios esmoreceron, non? Pois entendemos que, cando se refiren a continuidade, é que se mantivo ao longo dos anos e soportou esa crise, non? E que trayectoria é máis ben, pois, bueno, ese conxunto de gañadores, gañadoras, libros publicados, bueno, que foi configurando todo un conxunto, non? do premio e que, bueno, definen un pouco o que é hoxe en día, non? Entón, por eso se manteñen dunha maneira separada. Cando lle preguntamos por aspectos a mellorar, pois temos que, bueno, o máis salientable, o que máis indicaron foi facer máis promoción dos libros gañadores, tamén pois mellorar o premio económico, traballar sobre o perfil do xurado, é dicir, pois buscar novos perfis de xurado, tamén, pois, algúns indicaron o de variar o número de versos. Despois aí, pois, outra serie de cuestións que agrupamos en outros aspectos, non, que suman iso. Pero vemos, sale os máis destacados, o tema do premio e o da promoción dos libros gañadores. Imos xa con esa última parte que decía desta parte do informe para, bueno, valorar un pouco que impacto ten nos lectores e que impacto ten aquí no ámbito local, non? Estas tres gráficas un pouco é por contextualizar como é o tema da lectura da poesía e o coñecemento da nosa poesía galega. Pois vemos que cando lle preguntamos se leron poesía en algunha ocasión, hai unha gran maioría que dixo que sí. Cando xa lle preguntamos se leron poesía galega, xa vai descendendo o número de respostas afirmativas, pero xa cando somos un pouco máis concretos e lle preguntamos se lembran pois, nomes de tres poetas galegos vivos, pois xa a cousa se merma bastante, tan só se queda nun tercio, non? Un pouco, bueno, pois tamén nos dá a idea de como está en xeral o tema do coñecemento, bueno, sí, do coñecemento da nosa poesía, non? Cando se lle preguntamos directamente polo premio, pois, bueno, se lle preguntamos directamente se nos din algún gañador ou gañadora do noso premio, pois 3/4 partes non recorda a ningún. Pois e outra fracción, pois recorda de 1 a 3, non? A verdade é que é unha cifra que, bueno, bastante mala, evidentemente. Non recordar de 22 persoas gañadoras, poetas algúns deles, pois moi recoñecidos na nosa literatura, pois que non lle soe ou non os relacionen con o noso premio, a verdade é que parece que estamos fallando en algo aí, non? E incluso cando lle preguntamos directamente cal é o seu nivel de coñecemento do premio, pois contestan 87 persoas que moi baixo, non? Ou nada, mellor dito, o sea, ese un sería que non saben nada, non?
Xa no que se refire un pouco así a participación, bueno, si participaron en algunha acto ou actividade, vemos que máis ou menos o que unha quinta parte deles sí que teñen participado en algo destas actividades, supoñemos que a maioría son nos actos de entrega do premio, e, por exemplo, o feito de que o Premio Concello de Carral teña desde sempre un pouco como característica que agasallamos o libro, se pon a disposición de quen o queira, pasa pola biblioteca, pola Casa da Cultura e pide o libro e se lle agasalla, non? Totalmente de balde. Pois, bueno, un tema que desde a primeira edición se fixo así, pois se sabían que eso, que podían dispoñer de balde, pois en unha gran cantidade de xente, pois non o sabe. Quer dizer, que hai un problema aquí que estamos a fallar na comunicación deses valores principais do noso premio. Estas son preguntas que se fixeron, digamos, que, bueno, para que opinaran en xeral, digamos, tanto de aspectos positivos ou incluso negativos, non? Que puderan, bueno, un pouco, que podamos ternos unha idea de como opina a nosa ciudadanía sobre isto. Vemos que, bueno, a gran maioría gustalle que Cañal sexa recoñecido polo seu premio de poesía, non? Outros din que, bueno, que lles gusta que creen que está ben que estes concursos se pagan para motivar a lectura e a escrita de poesía na mocidade. Que está moi ben tamén o tema dos libros de poesía gratis, dos premiados. Tamén valora moi ben o tema de, bueno, de que é algo que axuda a escritores e escritoras. Hai algúnas outras respostas tamén negativas que tamén teñen a súa contestación, pero, bueno, certo é que as máis contestadas son as de ámbito positivo. E xa un pouco nada, para rematar e dar paso á seguinte parte, pois decir que o informe desta de avaliación, que completaremoslo a raíz da conversa de hoxe e que estará disponible na nosa página web pois a partir dentro de uns días, a partir da semana que ven, probablemente, pois nada, na nosa página web, na sección do concurso de poesía. Bueno, supoño que estes datos son así un pouco que vos poden dar pé agora para, bueno, para falar do, bueno, de como valorar, non, os nosos certames e os impactos que teñen tanto no sistema literario como nos propios lectores, non? Inma, todo te. Moi ben. Pois moi boa tarde a todas e a todos os que participades activamente na mesa redonda e os que estades escoitando, a pesar de todos estes problemas, pido outra vez desculpas. E gustaríame, en primeiro lugar, dar os parabéns ao Concello de Carral e fundamentalmente a Carlos Lorenzo por este informe, xa que di moito do certame de poesía de Carral, non? O feito de que se queira avaliar estes 22 anos e de que se queira mellorar, porque para iso foi feito, pois xa di moito do empeño e do interese, das ganas que lle poñen no Premio de Carral ao longo destes anos. Ademais, é o primeiro documento destas características. Normalmente é a parte que falla sempre, digamos, nos certames, que se organizan, se preparan, se deseñan moi ben os obxectivos, pero poucas veces avalían, non? Se realmente están tendo impacto ou se van ter impacto no ámbito local que para iso se deseñan. Por outra banda, é un documento fundamental tamén dende o punto de vista do sistema literario, porque nos di se están funcionando ou non as estrategias de promoción, como influe iso na creación, se as autoras e os autores pois, realmente se animan a escribir ou non, como se edita tamén, que impacto ten nas librarías, porque tamén se fixeron enquisas, non? As libreiras e os libreiros, e tamén unha parte importantísima que temos ás veces un pouco descoidada que é a da recepción. Supoño que todos traballamos un pouco nisto pensando nas persoas que nos len, e moi poucas veces temos ese feedback, non sabemos, coñecemos, se realmente hai un público que nos atende e que desexa ler, non? O que estamos facendo. Entón, se vos parece, podemos lanzar así unha serie de preguntas. Pediríavos que fósemos moi breves, menos de un minuto por intervención, ou intentar asustarnos para deixar tamén un tempiño a xente que tivo a paciencia de seguirnos polo YouTube buscándonos e que poida facer tamén as súas preguntas. Se alguén, aparte dos que nomeo, pois quere intervir, pois que pida a palabra a través da man, non? Que aparece ou abrindo o micrófono. Entón, gustaríame comezar, non? En primeiro lugar, avaliando un pouco a incidencia dos certames. En xeral, todas as persoas que contestaron as enquisas valoran moi positivamente a súa existencia, a organización, concretamente do de Concello de Carral, todo o mundo queda encantado coa organización, que creo que tamén é mérito
pois da xente que está no Concello de Carlos, e parece que sí ten un impacto na creación, porque hai un número moi elevado de exemplares que se presentan cada ano. Teño aquí o dato, na maioría dos certames preséntanse máis de 40 exemplares e hai algúns anos que se presentan, en 3 deles, dos 8 que contestaron, máis de 60. Creo que iso é importante. Despois hai outro dato que aparecerá no informe, no que din ou aparece que un 63% dos escritores e escritoras que contestaron din que se presentaron a máis de 10 premios literarios, non? Supónse que de poesía. E un 25% de 4 a 10 premios. Non? Quer dizer que é un dato creo que hai que ter en conta. Entón, a primeira pregunta iría por aí. Están servindo realmente os premios literarios? E para que serven? Non? Porque hai diferentes concepcións, non? De para que serven, dependendo se son os concellos ou os autores. Os autores din que unha das primeiras motivacións para presentarse un premio é a publicación do libro, por riba incluso que o premio económico, non? Que os cargos. Entón, a primeira pregunta é necesario gañar un premio para poder publicar en Galicia? Como está a segunda asociada esa, como está, non? O mercado, digamos, editorial da poesía. Emma, como gañadora de varios premios de escritora. Escoitaseme. Sí. Pois a pregunta era se serven para algo os premios literarios, pois depende. Se és unha escritora novel, estás iniciante no mundo da escrita, serven para sair, para abrollar de alguma maneira. Sobre todo grazas a se existe unha publicación da obra. Despois, o aspecto económico tamén é fundamental, porque se xa a escrita é un oficio precarizado, a poesía xa é a irmá pobrísima, sempre hai morrer de fame da literatura. Entón, para mí sería un 50-50 a valoración, non? Para que unha escritora ou un escritor nos presentamos aos premios. Para sair e comezar unha carreira literaria e para manter económicamente ese oficio. Miguel Anxo, como editor, é necesario gañar un premio para publicar? Miguel Anxo, non se che escoita, tes que activar o micrófono. Que tal agora? Sí. Agora perfecto. Pois eu quería tamén agradecer ao Concello de Carral e a Carlos Lorenzo, a organización, e a ti tamén, Inma, que actúas como moderadora, a organización deste novo xeito de reflexión e de comunicación que establecemos aquí. A ver, claro, hai un tanto por cento de libros que se publican que non dependen de ningún premio. Os premios son... Escoitádesme? Sí. Sí, os premios cumpren no momento, en fin, na realidade contemporánea, moderna, cumpren a función que antes cumplían os mecenas, o mecenádego, non? Que eran basicamente a nobreza, en parte, e o clero. E agora, esa función de mecenádego cumprena as institucións e as administracións públicas. Por lo tanto, benvido sexa ese mecenádego que, como decía anteriormente, como se falaba anteriormente, que eu escoitei moi entrecortado as intervencións anteriores, algo falla aquí. Efectivamente, quero dicir, sintetizando, porque é un minuto, que os premios son moi importantes para activar, como decía Emma, non? Activar unha carreira literaria para dar a coñecer, para visualizar, neste caso poetas, cumpren esa función fundamental, sobre todo nunha sociedade que olla para o outro lado cando se trata de poesía, cando se trata de lectura en xeral, vexamos os índices de lectura que existen, e cando se trata de poesía en particular, como tamén se demostra neste estudo feito por Carlos Lorenzo, pois, en fin, non se coñecen o nome de 3 poetas galegos vivos, non? A gran inmensa maioría. Por lo tanto, o premio de Carral, remato,
é un premio fundamental na historia dos premios en Galicia. E hai o premio Pérez Parallé, que é un premio para descubrir novos valores. Xa existe, cumpre unha función pois perfecta nese sentido. Eu creo que o premio Concello de Carral ten que dar un salto cara adiante. É un premio consolidado, un premio xa que ten un certo carácter histórico, pero ten que dar un salto cara adiante e procurar máis a excelencia poética, a calidade, non tanto novos valores, porque hai outros premios que xa o fan, sino que, ao ser un premio consolidado, debe dar un salto cara adiante e converterse pois nun premio de referencia en toda Galicia. Vale. Moi ben, entón, a seguinte pregunta, enlazando un pouquiño co que dice que efectivamente todos os certames, ou case todos os certames, os 8 que contestaron, a motivación fundamental para facer o certame é, ademais de achegar a poesía a xente do seu concello, descubrir voces novas. Non? Creo que é a motivación fundamental. En cambio, os escritores, cando contestan cal é a motivación para presentarse un premio, case nunca din que é descubrir voces novas, non? Entón, non sei se están cumprindo esa función, polo menos o de Carral, como ti decías, Miguel Anxo, porque dos gañadores, un 55% teñen menos de 40 anos, non sei se a fronteira dos 40 anos pode considerarse como descubrir unha voz nova, e un 23% teñen menos de 30 anos. Pero desas persoas que son menores de 40 anos, o 47% dos que gañaron si teñen xa un libro publicado. Entón, bueno, habería que repensar se está cumprindo esa función, non? Porque é o obxectivo fundamental do Concello de Carral e de outros certames, e a pregunta é se está a cumprir este obxectivo e se teñen os certames literarios que cumprir este obxectivo. Mónica, que opinas disto como representante dos certames? Sí, estou fatal, Pasa que non sei. Non vemos a Mónica. Vale, entón pregúntolle a Armando, antes mentre se conecta a Mónica, pregúntolle a Armando se ese é o obxectivo que teñen que cumprir os premios literarios. A ver, fixeches creo unha pregunta e despois bueno, formulaches un estado da cuestión. Bueno, eu como fixeron as compañeras que me precederon, bueno, saúdo a todas as persoas que nos vemos hoxe aquí, as que nos están seguindo, e doi as gracias, evidentemente, ao Concello de Carral, na persoa do seu alcalde, e, sobre todo, de Carlos Lorenzo, que é o noso coordinador, pois que nos dé este espazo para charlarmos entre xentes que amamos a escrita e amamos a poesía galega, non? E, por suposto, agradecerche a ti mesmo, a Inma, este esforzo, este arduo labor de poñernos un pouco, pois, poñer orde pois nesta xuntanza. Descubrir voces novas, os premios de poesía serven para descubrir voces novas. A ver, supoño que ese é o desexo de todas as persoas que participamos de algún modo nos premios, e máis concretamente no meu caso que axudamos nos xurados. Pero iso é a manifestación dun desexo, porque non se pode asegurar iso agás que o premio nas bases teña algún tipo de parametraxe que facilite que iso sexa probable que sexa así, é dicir, se pon nas bases que teñen que ser para menores de 6 anos, como moitas veces a menor idade pois acontece que hai menos posibilidades de que eses autores teñan xa a rodaxe, pois ao mellor aí axudan sí a descubrir novas voces, pero tampouco aí se asegura, porque a idade dos poetas non é sinónima perfecta de moita ou pouca obra. Hai poetas que se dan a coñecer con idade moi avanzada e ao revés, non? Entón, descubrir as novas voces descóbrense cando se poden descubrir, porque os premios son baixo plica e, polo tanto, os xurados non saben o que están premiando unha voz poética, que pode acontecer que sexa dunha voz nova ou pode acontecer que sexa de unha veterana, dun veterano. Así que eu supoño que este é un desideratum que perseguen os premios e que manifestan pois algunhas das persoas que responderon ás enquisas, pero que é difícil, digamos, de concretar.
Vale, grazas, Armando. De feito, hai unha Carlos Daira que está facendo tamén un comentario polo chat, indica iso, que unha cousa é ser unha persoa nova e outra unha voz nova. Alfredo, ti como representante das lectoras e dos lectores, que opinas sobre este tema? A ver, como non sei se responder como representante dos lectores e das lectoras, porque eu coordino un premio literario e entón tamén falaría desde o punto de vista que falou Armando, ainda que é un premio literario sobre de narrativa breve, non de poesía, o que ten a ver coas voces novas pode ser tamén coincidente e o que ten a ver... sí que me plantearon algúns problemas. Por exemplo, tive unha protesta, unha vez me chegou a mí unha protesta como coordinador do Premio Manuel Murguía de Arteixo de alguén que dicía que a ver que xurados escollíamos porque sempre saían xente coñecida entre os premiados. En fin, non é certo. Iso non é certo. Que acontece así, ás veces é xente que non ten prácticamente obra publicada. E si é certo que a maior parte das veces é xente que ten bastante obra publicada, que engaña o premio de Arteixo. Isto podería ser aplicable, supoño, aos premios de poesía en que teño mandado algúns, teño sendo reconocido honrosamente en algún outro, como no Parallé, que Miguel Anxo lembrará, que aí foi gracias a iso que publiquei o meu primeiro libro. E en fin, que acontece? Iso ten a ver con algo que se comentou ao principio tamén. Había quen falaba de variar os perfís dos xurados para ver se o premio daba máis nunha cousa noutra, como se fose previsível manipular a orientación os resultados de un premio escollendo uns tipos de xurados ou outros. Sempre se poden tirar conclusións, na miña opinión, a posteriori. Ai, mira, gañou tal persoa, claro, había un xuri que era desta maneira este outro, a posteriori. A priori, iso é imposible, iso non se pode planificar, salvo que sexa un premio que este absolutamente corrupto. Eu non coñezo ningún, e non teño noticias de ningún premio corrupto, se cadra os hai. Unos premios nos que coordinei e nos que tiven a oportunidade de participar como xurado, non vi ningún espazo para corrupción, só vin que hai unha serie de variables moi difíciis de controlar, que teñen a ver con a xente que apresenta as obras, coas obras que se apresentan. O xurado normalmente é variopinto, é tan variado, e os xurados, por regra, vense obrigados a chegar a un acordo que non descontente a maioría do xurado. Rara vez hai un consenso total. Entón, con tantas variables, eu creo que é moi difícil de determinar se vai sair xente nova, se vai ser coñecida, se vai ter unha determinada idade, en fin, pareceme que hai demasiadas variables para velo desde aí. Cando cheguemos ao tema de como do interese que teñen nos clubes de lectura por ler poesía, se cadra, non sei se queredes entrar niso agora, ou deixas un pouco máis para allá. Case mellor deixamos despois tamén o tema dos xurados, que dá para analizar máis adiante, e doulle a palabra a Marta, que pediu falar. Sí, bueno, sobre isto, o que dicía antes Armando, respecto de que vai depender de que estea así expresado nas bases, é dicir, que non se poida superar unha determinada idade ou que non teñas libro publicado. Ou senón, se hai, depende da vontade das persoas que forman parte do xurado, non? De se queren, ante o que teñen diante, pois primar unha obra que lles parece unha voz nova ou unha nova forma de tratar un tema. Pero volvendo tamén enlazando coa pregunta anterior e a respecto da falta de correlación entre o número de exemplares que se presentan e os motivos que poden dar lugar a ese número de concursantes máis ou menos elevado, é certo que eu creo que ten moitísimo peso a publicación do libro na decisión de se presentar a un certame, pero non a calquera prezo. Eu creo que, as circunstancias determinan, non? É dicir, non é o mismo non ter ningún libro publicado e estar buscando desesperadamente sacar o teu libro, que valorar o que tes diante, é dicir, as garantías que ten a escritora ou o escritor cando se presenta a un certame co que vai a pasar co seu libro.
o límite de, refírome en concreto, é dicir, a primeira edición é propiedade do certame, pero iso ten que estar expresado nuns límites determinados. Hai premios que non establecen límites e iso é, digamos, un factor negativo a hora de decidir presentarte a un certame, non? O número de exemplares que forman parte desa primeira edición, a falta de garantías que poidas ter sobre o control desa primeira edición e cando remata ou non remata, ou a difusión que poida ter o libro, que é unha das cousas que tamén apareceron no estudo, e que creo que é moi importante a hora de tomar esa decisión. E aproveito para rematar dicindo que pois a verdade é que me alegra ver este estudo, estar aquí sustituindo a Cesario, que era a persoa que inicialmente tiña que estar, pero que esteamos falando deste tema e cun estido en riba da mesa, porque bota luz en algunhas cousas que se convertiron en lugares comuns e non son certas. Entón, pois nada, os parabéns ás persoas que traballaron nel. Vale, moitas grazas, Marta. Despois volveremos sobre algunhas cuestións que planteaxaches porque son moi interesantes. E doulle a palabra a Mónica que a pediu, que representa, digamos, os certames. O que pasa é que non te vemos, Mónica. Non me vedes. Non sei que pasa, non o dou amañado. Escoitades? Sí, perfectamente. Vale. Pois, primeiro de nada, parabéns ao Concello de Carral, nomeadamente a Carlos Lourenzo por este estudo. Xa para entrar, como vamos atrasados, para entrar en materia en relación co que preguntabades, curiosamente, o Premio de Poesía Cidade de Ourense sí que casi prácticamente en todas as súas edicións, que non son poucas, as persoas que gañaron este premio son persoas que xa escriben e editan habitualmente, que son persoas recoñecidas. É complicado marcarse, non é para persoas escritoras novas, marcar como dar pois saída ou entrada, máis ben, neste caso, a voces novas. Nós, no Premio Cidade de Ourense, tivemos que poñer que a xente que se presentase o certame para optar a gañar non podía gañar nas 5 edicións anteriores, porque mesmo nos vemos en algún caso en que había persoas que repetían pois, con moita frecuencia. Non sei, ao mellor, a respecto do que dicía Fernán Bellón nun principio, que na primeira pregunta de a ver si a xente accedía aos premios por ver os seus libros publicados, porque realmente non tiña moito acceso á publicación de poesía, pois non sei, porque moita xente consolidada sí que se presenta os premios. Non sei se é tan doado hoxe editar poesía. Poño en dúbida, non o sei, tamén queda aí así a pregunta e deixo xa seguir falando. Moi ben, moitas grazas, Mónica. Imos con outro tema que tamén saía así refletido no informe, é sobre a valoración que teñen as escritoras e escritoras sobre a influencia de gañar un premio literario, neste caso de Carral, pero tamén se valoraba outros certames, na súa proxección como autores, non? E como autoras. Aquí hai unha pequena diverxencia, non? Por exemplo, as editoriais, que contestaron, me parece que eran 7, consideran que está na táboa, digamos, nunha posición media na táboa, que digamos, un 6, se temos que valorar dun ou 10, máis ou menos. En cambio, as librarías consideran que sí, un texto que é premiado, pois ten moita máis proxección. Entón, supoño que aquí hai unha percepción tamén distinta das vendas. Esther, da librería Moito Conto, como ves ti? Venden máis os libros ou teñen máis proxección os libros premiados? Hola, escoitaseme. Sí. Nada, boa tarde a todos. Tamén, pois, querome sumar a esa felicitación ao Concello de Carral e a Carlos, porque sí creo que é moi importante revisionar de vez en cando o que parece que as inercias arrastran continuamente, non? Neste caso, despois de 22 anos, pois non está nada mal chegar a un momento de revisión. Bueno, o que me preguntabas, Tima, pois, eu creo que hai varios elementos que influen, non? Non só polo feito de ter un premio, ni siquiera o de Carral, que é un premio consolidado e penso que valorado, eso tal vez non é suficiente para a venda, non? Ten que haber outros elementos, entre eles que o premio tamén este apoiado tanto a nivel comunicación. Antes Carlos falaba
o mellor fallaban, non? Estaban fallando nun aspecto da comunicación. Creo que neste momento que vivimos, pois todos o sabemos e os autores os primeiros, o sea, o mundo de internet e as redes sociais, é dicir, depende moito como se mova o autor. Mais al lado que xa tedes comentado de que si é alguén coñecido ou é alguén que non é coñecido. Pero hai moitos elementos que influyen e que se barallan a hora de que un premio se venda ou non se venda. Desde logo, o feito de que estea na librería é fundamental e as librerías temos tamén que dar espazo, pero, bueno, o funcionamento dunha librería non é moi doado para que todo poida estar continuamente nos nosos anaqueis, non? Entón, bueno, que valoramos ou por que valora o público a hora de vir á librería por un premio do Concello de Carral ou de calquera outro certame? Hai moitos elementos. Hai público que nin siquiera sabe que o premio saiu e ao mellor é público interesado potencialmente, pois non lle chega a comunicación posiblemente. Non sei, non creo que haxa un só elemento, non? Que sexa o certame, senón outras cousas tamén. Vale, grazas, Esther. Miguel Anxo, como ves desde o punto de vista da edición, inflúe na trayectoria, na proxección dos escritores e das escritoras gañar un premio? Pois eu coido que sí, que inflúe. Os premios son positivos, e sobre todo cando están ben organizados, como é o caso do de Carral. A difusión dos libros, e que hai que lembrar que a difusión da poesía, e aí saben, non den as distribuidoras, non? É un punto negro, non? No sistema de difusión do libro, porque cantas librerías hai en Galicia que entre o servizo de novidades admiten libros de poesía? Moi poucas. Entón, claro, os libros de poesía teñen un problema de chegada ás librerías. Por tanto, aí hai xa unha invisibilidade, non? Sobre todo no espazo onde o libro ten que ter a súa máxima expresión, que é a relación co leitor comprador, non? Compradora. E, por tanto, isto non pasa en Galiza só, isto pasa en moitos países. A poesía é un xénero non comercial, é un xénero difícil, igual que o teatro, os libros de teatro, que tamén están... A lectura, hai estatísticas diversas, a lectura de libros de poesía no conxunto do Estado español só ocupa un 2% da lectura no que atinxe a creación literaria. Un 2%, non pasa do 2%. Por tanto, é un xénero nese sentido menor. Que os premios significan un empuxe, que significa, por suposto, que hai que mellorar no tema da publicidade dos premios, da publicidade das obras editadas, na publicidade dos autores, autoras. Pois claro que sí, sempre se pode mellorar. Pero falamos, e eu quería introducir brevemente, ademais outro tema, non? En relación con isto, que acabamos de pasar, ainda non pasamos de todo, unha pandemia e vennos agora unha recesión económica que vai ser máis brutal que a do 2008-2009. Por lo tanto, aí tamén está moi ben esta reflexión porque pode permitirnos crear anticorpos, ¿no? fronte a esta pandemia, crise que temos, a pandemia da non lectura, a pandemia da non consideración da poesía como algo útil, ¿no? Porque eu creo que a poesía que é moi útil. En fin, non quero ocupar máis tempo porque estamos moi limitados. Vale, só lle vou preguntar a Emma, como autora premiada, ti pensas que influiu na túa traxectoria, que influíron os premios literarios? Sin premios literarios non tería libros nas librarías, nas bibliotecas, non tería entrado nas expectativas da xente que lee. Entón é algo imprescindible, non me podería chamar escritora sen un libro publicado, e para iso os premios foron fundamentais porque, bueno, pois foron o resultado final de todo un proceso de escrita. Basicamente
escribir, presentar o premio a un certame para conseguir a publicación, xa que cando non es ninguén, o teu nome non soa en ningures, ninguén coñece a túa publicación, porque non hai revistas que lle dean soporte, pois non apareces, non figuras, non existes. E até que o libro está por fin nas librarías e a xente ten acceso a él, pois non está sobre a faz da terra. Entón, para min a importancia é absoluta na cuestión dos premios. Vale, moitas grazas, Emma. Outra cousiña así, a ver se contestamos rapidiño a esta. Unha das cousas que máis se valora, a máis todas as persoas as que lle fixeron as enquisas do Premio de Carral, é a continuidade, máis que a calidade dos textos premiados, máis que outro tipo de cousa, é dicir que haxe unha permanencia no tempo. Entón a pregunta é, son os premios literarios en xeral ou a política de premios moi erráticas? Por que é tan importante a continuidade? Armando, como crítico, que opinas ti? Bueno, pois ao fío do que estamos dicindo entre todas as persoas que estamos a participar, a ver, eu creo que a cuestión de se un premio pode ser ou non pois un convite a que unha persoa que se achega a unha librería se faga con libro e marche con el, ten que ver directamente co prestixio dese premio. Entón, o que habría que responder é como se consegue o prestixio dun premio, como medra ou como crece o prestixio dun premio. E aí, seguramente, pois inclúen moitos dos factores que estaban dicindo as compañeras e compañeros. E un deles é este que, polo que preguntas agora, é dicir, o feito de que un premio estea consolidado no tempo, pois transparenta de cara ás persoas que frecuentan a poesía, que son lectores e leitores de poesía, pois o feito dunha fortaleza. E a consolidación no tempo trae consigo o feito de que hai todo un background de voces premiadas que constitúen, digamos, o capital de prestixio acumulado dese premio. Cantas máis anos, pois habería máis posibilidade de premiar voces máis interesantes e a persoa, cando vai a unha librería e ve un libro dese premio en concreto, pois seguramente ten tamén na súa memoria lectora pois outros premios dese mesmo certame e iso pode animalo a facerse co libro. Despois está o feito de cal é a casa editora. Hai, bueno, pois convenios que teñen sido moi frutíferos e que os siguen sendo, no caso do sistema literario galego e poético en particular, e iso que explica que hai xa moitos autores que neste informe que estamos barallando digan que se presentan porque saben que o seu libro vai ser publicado e enténdese que vai ser publicado en condicións, non só pola edición pura técnica, senón porque iso tamén leva aparellado o tema da distribución. É dicir, unha casa editora forte seguramente pode distribuir con máis éxito ou con máis forza o libro, que é algo que interesa ao autor ou a autora e que lle vai facilitar a persoa que entra na librería poder telo ali ou non. E despois está tamén outro tipo de factores, por exemplo, o xurado que premia esa obra. Ao final, un premio que leva unha vitola nun escaparate, un libro de poesía que leva unha vitola nun escaparate premiado en tal certame, o que nos di de principio é que houve unha serie de persoas máis ou menos expertas que con unha lectura, supónse que informada, determinaron que ese é un bo texto e que é un libro que merecía premiarse, darse a coñecer e chegar á librería. Polo tanto, se as persoas que premian son persoas que merecen a confianza dese potencial lector, funcionará o feito de que sexa un libro de poesía premiado ou non. Bueno, e como estes hai outros, pero probablemente estes son algúns dos de máis peso. Non sei que opinan as persoas que están oíndonos aquí disto, non? Non sei se alguén quere engadir algo máis sobre isto ou pasamos a outro tema. Pasamos a outro tema. Bueno, pois un que me interesa especialmente é o da presenza das mulleres tanto nas persoas que gañan, entre as persoas que gañan, como no xurado. De feito, o dato é que só o 27% das persoas que gañaron o Premio de Carral eran mulleres
Só o 37% das persoas que compoñían o xurado son mulleres, pero en cambio non se relaciona o dato de que a máis mulleres no xurado haxa máis mulleres gañadoras, que é algo que a mí personalmente me estañou así un pouco, non? Entón a pregunta é, por que hai tan poucas mulleres gañadoras? Xa sei que moitas veces non se sabe que persoa está detrás dun texto porque non se abre, só se abre a plica do texto gañador. Non? Entón, en principio, non se sabe quen está detrás do texto. Por que hai tan poucas mulleres gañadoras no Premio de Carral e se isto contrasta co número de mulleres poetas que si están publicando? Marta, atreveste a romper o xeo? Sí, atrevo. Eu creo que hai un problema co tamaño da mostra. Quero dicir, desde o meu punto de vista, non é relevante esa conclusión. Non se pode concluir que a maior presenza de mulleres no xurado non dea lugar a unha maior presenza de mulleres premiadas, porque o tamaño da mostra non nos lo permite. Ao fin e ao cabo, só en 6 certames a maioría foron mulleres. O mellor estaríamos máis cerca dunha conclusión axeitada se estivéramos a un 50%, non? En todo caso, hai factores que descoñecemos, como é, efectivamente, o que ti dixeches de quen se está presentando. Porque non é verdade que sexamos máis mulleres as que escribimos. Aí, é dicir, os poucos estudos que existen xa deixaron ver que, efectivamente, nos premios literarios que engañan maioritariamente os premios son homes. E se vamos aos datos, das publicacións, quen publica maioritariamente son homes, sen importar o xénero. E iso sigue obedecendo a situación de sempre. Somos a maioría da poboación, pero non ocupamos o espazo que nos corresponde. E tamén aquí sigue habendo unha especie de teito de cristal. Eu organicei xunto cunha compañeira un certame literario de secundaria e as gañadoras foron todas rapazas. Aí hai máis factores a ter en conta que explican esa circunstancia, pero despois eso non se reproduce na parte de arriba da pirámide. Entón, eu creo que sí, é dicir, unha das cosas nas que se debe de incidir é naquilo que ti tes control directo. E ti tes control directo como organización na configuración dos xurados. E como tes o control directo da configuración dos xurados, que menos que procurar que os xurados estean equilibrados na súa composición. E a partir de aí, entón, poderemos tirar conclusións a respecto de se iso influe ou non en que as premiadas sexan máis mulleres que homes. Pero xa digo que dificilmente, porque somos menos as mulleres que escribimos e somos menos as mulleres que publicamos. Vale, grazas, Marta. Mónica, como organizadora de certame, por que tan poucas mulleres gañadoras? Porque ningún certame ten os seus obxectivos, non? En principio. A ver, escoitase, sí? Sí. Vale. Eu tamén teño que decir, ben, acheguei ao estudo, no Cidade de Ourense só 3 mulleres gañaron de 35 edicións, é moi significativo. Non sabería decir por qué, porque descoñecemos a xente que se presentou, porque non se abren as plicas, entón descoñecémolo totalmente. No xurado procuramos que sexa, ben, máis ou menos a cousa paritaria, sempre forma parte do xurado a persoa gañadora do ano anterior, e despois comezamos tendo 5 persoas no xurado, fomos reducindo agora aí a mínima expresión de xurado, 3 persoas única e exclusivamente, porque, ben, por as circunstancias, e iso supoño que se falará despois, non valoramos económicamente o traballo do xurado e iso fai que a xente, pois, ao mellor non colabore, iso é algo que habería que mudalo, supoño que se falará máis adiante. Entón, só temos 3 persoas e procuramos sempre, pois, que haxa mulleres e homes, nunca foron todo mulleres, algunha vez si ten sido xurado todo de homes. Non sei, para tirar conclusións, pois, como acaba de dicir a compañera da Asociación de Escritoras
escritores de lingua galega, hai que ver tamén a xente que publica, se publican máis homes que mulleres, pois tamén ao mellor reflite o mesmo que os concursos. Vale, moi ben, grazas, Mónica. Enma, algo que engadir, que se podería facer para que houvese máis gañadoras? Sei que hai que facer algo. A mí parece moi interesante o que apuntaba Marta sobre que haxa unha representación máis paritaria de homes e mulleres, posto que moitos dos discursos das escritoras quedan fora do interese dos homes e do heteropatriarcado que representan moitas veces nos certames. É curioso que neste certame de Carral houbera dous gañadores que representaban voces femininas, como foron os casos de Marcos Calveiro e de Modesto Fraga, que asumiron voces femininas e foron premiadas quizáis confusamente, non o sabemos. Ás veces sí se pretende buscar unha autora cando está de moda, non? Poñámolo así, pero ás veces tamén as mulleres non estamos escribindo, non estamos presentándonos a certames, non estamos traballando porque estamos no noso mundo, ese mundo que non ten portas que se pechan por dentro e que non podemos estar a todo. E os homes se cadra sí poden estar a iso. Son moitísimas cousas as que se xuntan para facer que as mulleres sempre esteamos en menos lugares, tanto como premiadas, como xuris, como publicadas, como representadas, non? Por dicilo de alguma maneira máis definitiva. Pero, bueno, para min o dato deste certame son esas dúas voces falsarias e curiosas, non? Que son as destes dous homes. Incrementamos esas 6 mulleres noutras dúas como discurso ou non? Non o sabería dicir aínda. Vale, grazas, Emma. Saiu en varias ocasións... Se me permites... Sí, claro. Se me permites, Inma, só 30 segundos. Hai un estudo realizado por un colectivo feminista, por un colectivo de escritoras en todo o Estado español sobre o número de persoas gañadoras de certames de poesía. O 82% de gañadores e gañadoras de certames de poesía no Estado español son homes. Ese é o dato. Esa é a conclusión doutro estudo, semellante a este, pero con outros parámetros. O sea, é abrumadora os xurados, os xuris formados por homes casi exclusivamente ao longo, porque este estudo abrangue máis de 50 anos de análise de xurados e de premios. Xurados prácticamente masculinos e o 82% dos gañadores foron homes. Vale. Alfredo, que pediu a palabra, brevemente, por favor, diríache, que nos quedan moitos temas. Procurarei ser moi breve. Aquí pareceme que tocan varios puntos, non? Creo que é interesante lembrar que cuestionar se é bon que sexan premiados homens e mulleres non é unha cuestión esencialmente literaria, é unha cuestión de política sexual, non? Para min é unha cuestión de política sexual, unha cuestión de política ou de unha cuestión social moi relevante. A mí me resulta moi agradable que se fomente que as mulleres podan ter un espazo de visibilidade equivalente, e cando digo equivalente, ás veces pode ser inferior e ás veces ten que poder ser superior, porque a equivalencia non pode ser perfecta, sempre estamos mudando, e que iso sexa posible, porque iso abre outros parámetros para a sociedade. É dicir, a realidade que me interesa a min detrás de esas políticas de igualdade é que haxa moitas maneiras de ser muller e moitas maneiras de ser home, en realidad. Tampouco é que homes e mulleres sexamos dos compartimentos estancos e que a personalidade de cada un teña que definirse como masculino ou femenino de unha única maneira. Hai moitas cousas que facer aí. Entón, primeiro que quería dicir era, e brevemente, era separar as dúas cousas e, de todas maneiras, aínda que, concluindo, un certame literario para min debe atender fundamentalmente a promover a calidade literaria. É evidente que as cuestións sociais e as cuestións e as reivindicacións xustas a nivel social e, por tanto, cuestións de política sexual tamén
non poden ser esquecidas porque a sociedade o precisa. Entón, non pode ser impermeable a esas necesidades. Pola parte do premio que eu coordino en Arteixo, desde hai uns anos, desde que eu entrei, promovín que o xuri sexa sempre paritario. Comigo somos 4 e sempre hai 2 homes e 2 mulleres. Ao final non é absolutamente paritario a hora de votar, porque eu, como represento ao Concello, non teño voto, polo tanto son 3. E eu nunca sei se van ser 2 mulleres e un home ou 2 homes e unha muller, porque iso depende de quen teña ganado no ano anterior, etc. En fin, e aparte porque son números impares, non? Pero sí hai un interese en mostrar públicamente na formación do xurado que hai unha vontade de mostrar esa paridade e de que hai unha intencionalidade manifesta, non? Entón, quería dicir que caben as dúas cousas. Mostrar ese compromiso político por mudar a sociedade nese sentido e, ao mesmo tempo, poder diferenciar que o obxectivo dun certame literario non debe ser político, senón literario. Vale, dou a palabra a Emma, despois a Marta. Vale. Emma, por favor. Quería dicir que o mesmo que salientou agora Miguel Anxo, que había un estudo a nivel español, a SEGA tamén fixemos un estudo a nivel galego, onde se representaba que as mulleres, sobre todo en certames de narrativa, non así en poesía, onde hai moita presenza, en certames de narrativa puramente testemuñal. Por outra parte, non son políticas sexuais, políticas de sexo, son políticas de xénero. A representación do impacto dun certame poético, o que dicía Alfredo, debería ser medible en función de moitísimos máis parámetros, non só que nos lean, que non nos lean, senón como a poesía pode ser unha ferramenta útil para as sociedades, ser antiplatónicas é o noso cometido, que non nos tiren da urbe, non da polis como seres inútiles, e menos, pois, polo tema de ser mulleres. E nada, unha terceira cousa que xa se me foi a olla, e iso supoño que é porque a conversa está fluindo. Grazas por deixarme facer este pequeno apunte. Vale, Marta. No, só engadir unha frase. Ao final, os certames literarios, os certames de poesía, non son nada diferente da sociedade, son un reflexo dela. E polo mismo tamén deben de recibir as medidas correctoras que toda na sociedade debe recibir para que as mulleres esteamos no lugar que nos corresponde. Vale, moitas grazas. Paso entón o seguinte tema, poimos así un pouquiño rapidiño, que é o tema do xurado. Cando se preguntou a escritores, que cousas se poderían mellorar, algúns falaban do perfil do xurado, sin especificar moito. Había quen pedía que houvese máis mulleres, que fosen máis diversificados, que fosen máis independentes tamén, sin concretar máis, non? Entón é difícil saber a que se refería. De todos os xeitos, algúns datos do xurado a min parecenme curiosos. A maioría das persoas que formaron o xurado de Carral son escritores, escritoras, supoño que tamén en parte pola condición de que un dos membros do xurado ten que ser o autor ou autora premiado o ano anterior. Hai un 5% que son expertos en investigación literaria e só un 3% que son críticas e críticos literarios. É dicir, que os expertos e as expertas, sumando os da investigación e os da crítica, son un 8%, non? Fronte aos escritores. A primeira pregunta sería: o tipo de composición de xurado inflúe na obra seleccionada como gañadora? Armando, por alusións. Pois, isto está enlazado con moitas cousas que se levan falando ata agora, por suposto tamén coa cuestión de xénero que acabamos de tocar. Eu, a primeira cousa que quero dicir é que no informe que se está traballando e que Carlos con tanto meco está ultimando, pois hai, acabas ti de aludir a iso, hai un distingo entre a figura de experto e a figura de crítico. Bueno, na memoria, que xa digo, no informe que está redactando Carlos, hai lugar onde se aclara que é experta é aquela persoa xeralmente do ámbito académico especializada no estudo da poesía.
Entón, eu non sei se aquí habería modo a mellor de reconsiderar isto ou de recalibrar, ou se é que se pensa que se debe recalibrar isto no informe, porque a pregunta que eu agora se me ofrece é que ocorre? Que as críticas non poden ser expertas en poesía ou as críticas non poden ser persoas instruídas na poesía e ademais do ámbito académico, non se poden dar esas dúas figuras por xunto. Parece ser que só hai 5 persoas en todos os 23 anos do premio do Concello de Carral, de poesía do Concello de Carral, que se poden, digamos, rotular con ese membrete de críticos, non? Entón, eu facendo memoria, creo que casi que as coñezo todos. Unha é ti, outra debe de ser o noso compañeiro Luciano, outra debe ser a nosa compañera Teresa Seara, falta unha persoa, agora non lembro cal, e outros son eu mesmo, penso. Luciano é unha persoa experta en poesía e ven do ámbito académico. Inma foi lectora en universidades internacionais e tamén experta en poesía. Teresa Seara deu docencia na Universidade da Coruña e tamén experta crítica, quer dicir, igual que Inma, igual que Luciano. Eu son profesor da Universidade de Santiago e tamén traballo en poesía. Entón, non sei se é operativo distinguir crítico aquí con experta. Entendo que se poden ser as dúas cosas. En calquera caso, son poucos, ou somos poucas. Vale, e despois, ainda a segunda parte, creo que... Claro, tería que haber máis 60. O primeiro era, digamos, unha opinión con respecto a se paga a pena facer este distingo dentro do informe, ou se habería que reconsiderar iso. E despois, ben, supoño que aquí as compañeiras escritoras, pois Emma e Marta e tal, pois a mellor o ven de outro xeito. Eu creo que é bo para o ecosistema poético que acheguemos visións complementarias desde o ángulo da creación e tamén desde o ángulo da lectura crítico-experta. Creo que da afluencia desas dúas correntes, pois sae un río enriquecido. E creo que igual que no xenérico pois se debe tender a unha compensación para iso, para complementar ángulos lectores e demais, entendo que non lle fai mal a un premio que poida haber tamén un sistema máis ou menos basculado ou de vasos comunicantes entre o que é o lector máis profesional ou máis crítico, non? E o que é pois o lector creador que tamén pois transfunde o seu coñecemento na opinión e no xuízo crítico. Así que eu creo que ese 8% podería medrar e que non sería en demérito da presenza das compañeras e compañeiros puramente, digamos, creadoras. Dame a impresión de que iso é bo. E non só eses perfis, outros seguramente no premio, tamén neste, noutros, estaría ben pois que houvese outro tipo de persoas que están inseridas no propio circuito literario, non? Pois eu tiña aquí anotado, porque non bibliotecarios que son lectores moi avezados ou xestores de clubes de lectura, aí está Alfredo que pode falar disto, profesorado especialmente sensibilizado e instruído. Bueno, hai outros perfis que poden achegar luz aos premios. Eu non creo que os xurados dos premios sexan patrimonio únicamente de outros creadores e creadores ou de outros xurados de outros, digamos, persoas críticas. Eu creo que pode haber un pouco de todo, que a convivencia, bueno, enriquece, parece a mí, non sei que opinades. Pois lanzo a pregunta entón a Esther, como libreira, quen debería formar parte dos xurados? As libreiras tamén deberían ter dereito, non? E as libreiras, por suposto. Bueno, supoño que no caso da poesía eu creo que debería de formar parte dos xurados un pouco que decía Armando, pois, bueno, críticos ou especialistas en poesía, escritores de poesía ou escritoras, e, bueno, sí é verdad que se podería abrir a outras persoas, pois, bueno, ávidos lectores, porque tamén é unha opinión, pero, o mellor, non son eu a máis indicada para opinar quen debería de formar o xurado dun certame de poesía, non? Eu creo que sí, que o mundo vai cambiando e, neste sentido, hai que abrirse sempre, ou, polo menos, hai que plantexalo. Non sei que pensarán neste caso as poetas, que creo, bueno, as escritoras, que son as que se poden sentir aquí un pouquiño máis
tocadas, non? Neste sentido, máis afectadas, porque para elas é moi importante, creo, para elas ou para eles, quen se presenta a un certame, quen sexa o xurado, supoño que é moi significativo, non? Que é algo que ten moito peso. E eu, hasta aquí che podo dicir, eu creo que non son a máis indicada para opinar quen debe formar o xurado. Eu creo que se o xurado deben formar xente que poida opinar, non? Sobre o que se está valorando. A profesión de cada unha desas persoas, bueno, pois dependerá, claro, sí que poden formar, como dicía Armando, tamén bibliotecarios ou profesores moi bons lectores de poesía, non digo que non, non? Vale, grazas, Esther. Dou paso a Mónica, que pediu a palabra. Mónica, non se che escoita. Parece que temos un problema. Disculpade, que non lle dera. Ben, que concordo bastante co que dixeron agora os compañeiros, pero penso que non ten que quedar, que non se debe abusar o mellor de grandes profesionais, críticos literarios, ou polo menos non abusar dos mesmos moitas veces, as mesmas persoas, porque eu que vin, eu formo parte dos xurados, pero como representante do Concello, non como secretaria, tal, non unha parte activa, pero si escoito ano tras ano os comentarios das persoas que forman o xurado, tanto en Ourense levamos un de poesía e outro de creación literaria. E si que ás veces se escoita ese comentario de isto xa o vi noutros certames, eu veño agora de outro certame, despois teño outro certame, e ao final, ao mellor non era mala cousa dentro da análise que se está a facer, ver que persoas forman no xurado e cantas repiten, non? Que ao final son as mesmas, moitas veces, unha porcentaxe moi grande, son as mesmas persoas as que están a xulgar os certames de todo o país. Dame a sensación, desde a miña modesta opinión. Eu gosto de meter que sempre apareza xente no xurado, non? E decidimos varias persoas, pero lectoras, persoas lectoras, boas lectoras, claro, pois o mellor o que decía antes que formen parte de clubes de lectura ou que dinamicen o ensino, xente que estea próxima a quen lee e aos gustos das persoas que se achegan aos libros, non? Creo que é necesario. Desde o lado académico tamén, moi ben, pero achegarse aos verdadeiros lectores e lectoras, desde a miña modesta opinión. Vale, grazas, Mónica. Outra cuestión tamén interesante é o tema vou así un pouco acelerando, da calidade dos textos literarios premiados. En xeral, a xente, as autoras e os autores que levaron o premio de Carral consideran que a calidade está entre un ben e un notable, tirando para un sobresaliente, poderíamos decir. Os que non gañaron din que, máis ben, un sucio raspadiño, tirando para ben. A cuestión é, estamos descoidando nos certames literarios a calidade dos textos premiados e valóranse outras cousas como a continuidade, como a proxección, a promoción, a dotación económica. Lanzo aí un pouquiño a pregunta. Miguel Anxo, que opinas? Pois, a ver, é complicado xeralizar porque sempre se cai no inxusto cando se xeraliza. Como se dicía antes, os premios son tamén o resultado dos premios, son un reflexo da sociedade. Por lo tanto, hai moitos vicios que existen na sociedade e que se trasladan pois tamén a composición de xurados, a tipoloxía de obras que se premian nun momento dado, atendendo ao mellor a certas modas, que esas modas son, ademais, no caso de Galicia, que non chegamos a 3 millóns de habitantes, son modas moi puntuais, moi temporais, en fin, non hai unha masa que permita pois establecer unha referencia exacta ou unha referencia forte, non? Eu creo que vivimos nun tempo moi ecléptico, non? Onde non hai grandes paradigmas, onde non hai unha clarificación tamén no que atinxe a poesía e onde está a calidade poética. Pois hai moita confusión, hai moita disolución, digamos así, e, por lo tanto, pois isto é un proceso, non é un tempo confuso. Eu antes facía referencia ao tempo que vivimos e ao tempo que imos vivir en poucos meses,
É un tempo confuso, duro, é un tempo, en fin, que non ten nada que ver para as artes e para a creación, porque as creadoras e os creadores pois sempre saen, non? Sempre saen, sempre emerxen, sexa cal sexa o tempo. Pero na relación das artistas coa sociedade e a receptividade por parte da sociedade e por parte das administracións, ese pois é outro cantar. Marta, algo que engadir como representante da Elga? Hai máis vida fora dos premios, máis calidade ou non? Máis vida hai fora dos premios. Máis calidade. A ver, eu creo que os premios, eu non dubido da calidade, poden acertar máis ou menos, pero, a ver, eu como lectora, incluso como escritora, son perfectamente consciente de que un libro premiado é o resultado da suma de 3, 4, 5, 6 subxectividades e que é conxuntural. Ese libro é o libro que máis lle gustou a 3 persoas nese ano. E por iso, pois a mí me parece que non teño a verdade. Pode ser que nun momento puntual atopes un libro que dubides, pero en principio non me parece que ese sexa un problema dos certames literarios. É verdade que inflúe a composición do xurado no resultado do certame, por iso que digo que a función de unha organización é garantir a pluralidade, a diversidade, que sexan diversos lectores e lectoras os que accedan ás obras que se presentan e iso vai a darlle variabilidade e riqueza ao premio. E, bueno, quero engadir a respecto do que se falaba antes, humildemente, calquera persoa que guste de ler poesía podría formar parte dun xuro. Iso que é prescindible que sexamos os críticos literarios ou as editoras que esteamos aí, que levásemos algún peso. Se os estivesen integrados polas persoas a que nos vimos. Porque es que nos lean, e esas persoas que nos leen, se calles o libro con un filtro, e se eles formasen parte do filtro, o mellor, pois, algunha sorpresa teríamos, non? E non son dogmática, penso que calquera persoa que lle guste ler poesía, incluso debería de formar parte. Vale, grazas, Marta. A seguinte cuestión ten que ver con unha das reivindicacións que fan normalmente as persoas que contestan as enquisas, é que os esforzos de mellora deben orientarse nos premios, nos certames, no de Carral, en serán nos outros, na promoción do libro. Dos premios que se analizan do antes Carlos Odato, a maioría concéntranse no acto de entrega do premio, na presentación do libro e pouco máis. Entón, a pregunta é, quen ten que facer a promoción? Armando? Os concellos? Os autores? As editoriais? Non se che escoita, Armando. Sí, perdón. Sí, a ver, iso ten que ver tamén con unha cuestión que está no informe e que a min me gustaría deixar aí no ar para que Carlos, se quere, nos diga cal é a fórmula máxica, porque isto vai ser, bueno, unha vacina para calquera virus antipoético, non? Hai un sitio onde, ao final do informe, nas propostas de mellora, pon Carlos que hai que aumentar os niveis de venda dos libros premiados. E eu digo, cal é a fórmula máxica para iso? Temos que conseguir sabelo, se esta reunión de hoxe servise para iso, bueno, gañaríamos moito na literatura galega. É complicado responder a iso. Eu creo que hai que axudar de todas as partes. Por unha banda, pois as persoas que convocan o premio deben poñer o mellor de sí, mimalo, ofrecer pois o máximo dos seus esforzos na publicitación das bases, nas condicións
coas que se animan a poetas para que participen, que os premios teñen que estar ben dotados, que teñen que estar ben editados, que teñen que estar ben distribuídos, ben escaparatizados, que hai que facer campañas promocionais, que iso se pode arroupar con outro tipo de actividades que espellen e escaparaticen esas obras e esas autores premiadas. O xurado, como acabamos de dicir, pois ten que, digamos, actuar coa maior, digamos, dos entusiasmos e das profesionalidades, ten que ser variado, múltiple, complementado, implementado, bueno, tamén temos que, digamos, gañar a complicidade de todos os outros mediadores que nos teñen que axudar a que ese circuito especial que o da literatura produza a comunicación, a chegada da mensaxe, é dicir, desde a partida, desde o emisor ao receptor, non? Pois os bibliotecarios, os xestores dos clubs de lectura, os distribuidores, os comerciais, os profesores, bueno, toda a xente que de algún modo funciona como prescriptor ou como aconsellador de os medios de comunicación, bueno, todo o que xa sabemos. O éxito ou a mellora posible da lectura a través, digamos, dos premios literarios de poesía non depende exclusivamente do texto que se presenta ou que se premia en concreto, senón de toda unha cuestión múltiple de astros que xiran en órbitas que se cruzan e que é moi difícil de atopar, digamos, a fórmula idónea, a alquimia, para que iso funcione de modo perfecto. Pero está claro que o que debemos facer é todas as persoas poñer o mellor da nosa parte e a ver se conseguimos así pois revertir esa tendencia da que tamén falaba Miguel Anxo e que se lea máis de un 2% e que a poesía pois chame as portas das casas. Eu sei que é difícil, pero, bueno, algunhas das persoas que estamos aquí estou convencido de que non imos ceder un milímetro no empeño para conseguir. Ben, outro dato así que curioso, vamos así acelerando un pouquiño na parte final, Carlos, se me das 5 minutiños máis, sí, é o tema da edición. Outra das reivindicacións das escritoras e dos escritores é que ás veces non lles gusta a edición ou que non sei que pasa coa edición e, sobre todo, coa distribución. Aquí, ademais, as respostas dos certames son un pouco confusas porque 7 dos 8 que contestaron din que si teñen publicación en editoriais, pero, en cambio, só 5 din que teñen unha boa distribución, que teñen distribución comercial. Entón, antes aludiades, ademais, o tema da distribución, que problemas hai coa publicación, edición e distribución da poesía? Miguel Anxo, por alusións como editor. Parece que non vai, parece que perdemos a Miguel Anxo. Pois a ver, Esther, como libreira, que pasa coa distribución da poesía? Sobre todo a premiada. Bueno, a distribución da poesía, igual que a distribución do resto dos xéneros, é moi complicada. É moi difícil que as distribuidoras presenten adecuadamente cada libro que se publica, que é verdade que en Galicia non son moitos ao ano, pero os lectores tamén son poucos. Sí, que creo que ten que estar apoiada, como dicía Armando, desde moitos frontes diferentes, pero na boa vontade esa que expresaba Armando ten que haber moito traballo tamén. E a veces creo que nesa cadea da distribución confíase tamén demasiado nunha inercia establecida hai anos. É que sempre digo da palabra inercia porque son contraria totalmente ás inercias e creo que hai que estar continuamente movéndonos dun lado para outro, non? Porque senón nas librerías hai o ano, non coñezo ningunha librería que viva só do libro en galego e entón nas librerías hai moitos libros ao ano, non? Que entran pola porta en caixas e gañar un espazo é difícil, entón a distribución a veces tamén está anquilosada no modo de traballar. Non se fan presentacións aos libreiros e a veces os libreiros tampouco temos o tempo para escoitar todas esas presentacións. Non nos chega a veces a información adecuadamente. Como os libreiros non esteamos mirando todos os días en internet o que se publica,
estamos totalmente fora tamén da información actualizada. Entonces, hai que tirar desde moitos lados, como falabades, pero creo que tamén habería que revisar todo iso. E logo eu tamén quero dicir que no de Carral ou en calquera outro concello a edición é fundamental. A edición hoxe en día ten que entrar polos ollos. E isto digo eu e calquera outro libreiro que traballe os libros diariamente. Entón, a edición ten que ser atractiva, non só o contido, tamén o continente. Desto creo que non se fala nada e hai que falalo. Eu, polo menos, vexo así. O que o libro estea moi ben editado e que a comunicación flúa, tamén o libreiro despertalle unhas certas ganas de telo na librería, non? E o público. Armando decía de que o libro ten que chegar ao escaparate. Bueno, si chega ao escaparate, pero si compite con moitos outros libros que visualmente, isto non é unha tontería, o sea, é así. O sea, hoxe en día é así. Ten que haber moitos factores para que finalmente o libro na librería, todos os que somos lectores e visitamos librerías, hai libros que che falan tamén e hai outros que non che falan nunca, o sea, nunca che din lévame a casa, non? Entón, para que fai que un lector ou lectora se pare máis nun que noutro? Bueno, isto sería moi longo para min de falar, entón non quero tampouco acaparar esta historia. Por alusións, Miguel Anxo, algo que dicir o da edición e que se pode facer desde as editoriais para promover os textos gañadores? Non sei... É que non se escoita. Non sei se se escoita. Agora un pouquiño mellor, a ver, probamos. Non sei... Sí, Non sei agora se me escoita, sí? Non sei se me escoita. Sí, se escoita, sí. Pois non sei. Teño aquí activado... A ver, que me achego máis. A ver, as empresas distribuidoras e eu fun tamén distribuidor, vale, as empresas distribuidoras e eu durante uns anos fun tamén distribuidor, as empresas distribuidoras o que queren é distribuir, vendan os libros que cheguen ás librerías. E os libreiros tamén queren vender, evidentemente. E que, ademais, está en galego. Por tanto, hai o 90% por ser piedosos dos libreiros rexeitan a poesía en galego. Isto hai que sabelo. Non está ni nos servizos de novidades, ni nos escaparates, pero deixamos escaparates das librerías galegas nas cidades galegas. Canto libro galego hai no escaparate? Cantos libros de poesía en galego hai nos escaparates? Poesía en galego. Vayamos ás librerías e vexamos cantos libros de poesía en galego hai. Moi pouco. Porque non é un xénero viável para o libreiro. E eu entendo perfectamente. O libreiro ten que obter beneficios e ten que sobrevivir, igual que o distribuidor, pero isto conseguir que funcione relativamente ben. Vale, gratas. Mas che apetece poñer a guinda un pouco a este pastel, como se poden promocionar os textos gañadores? Bueno, a min gustaríame volver un pouco á oralidade. Está moi ben que traballemos co libro escrito e co libro en papel, e co libro na libraría, pero tamén precisamos o contacto co público e, sobre todo, con ese público que escapa da poesía e que non quere ver nin en pintura e que funciona moi ben a hora de escoitala. Aí atrapamos a moitísimas novas persoas que se achegan á poesía. Estáse vendo, por exemplo, en eventos como Poetas de Inversos aquí en Coruña, que enche completamente a sala e que case toda a xente que ven a escoitar a unha poeta ou un poeta sai co libro na man. Ou noutros eventos cada vez máis grandes e cada vez máis numerosos, como Ponte Poética ou Poemaria, ou, bueno, cada cidade vai tendo o seu evento poético específico que está baseado no libro como produto cultural, pero tamén na oralidade e na presenza da autora e do autor como persoa que ten que defender ese libro. Ás veces o libro morre un pouco despois da presentación oficial no concello ou na institución de turno e queda moito en mans
pois da crítica literaria, da prensa, dos medios, e mesmo da escritora e das súas redes sociais. E teríamos que volver un pouco ao antigo formato do recitado, da oralidade e do contacto, que agora mesmo pois falla, por cuestións evidentes de incapacidade de xuntármonos, pero que precisa desas orellas, xa non só deses ollos que nos lean, sino desas orellas que nos escoiten e que nos aprecien na oralidade. Eu achegaríame aí por iso. E falando, perdoade que colla o fío anterior, estando moi de acordo co que dicía Esther, de entrar neses circuitos xente que non só lle guste, e Marta tamén o dicía, que non só haxa nos xurados esas persoas cualificadas extremamente para ler e para valorar a poesía, senón que haxa contacto con persoas que teñen curiosidade pero que non saben o que é un libro de poesía ou que é o produto poético, como poden ser as persoas lectoras dun clube ou mesmo escolares, porque moitas veces o libro de poesía resultado dun certame chega a moitos institutos ou chega a moitos centros escolares, pero a través do profesorado. Eu apuntaría que precisamos moitísima máis heteroxeneidade nos circuitos poéticos xa de base, nos propios xurados, que haxa todo un compendio de axentes culturais apoiando o libro, non só críticos, expertos, profesorado, sino tamén lectorado, moitos máis, cada día somos máis diversas as axentes culturais e podemos apoiar o libro dende moitas máis arestras que a simple triangulación escritor-editor entidade convocante. Bueno, con isto xa cedo a palabra. Vale, grazas, Emma. Antes de nada, despedimos a Armando Requeixo e transmitimos as súas desculpas porque tiña que marchar precisamente a presentación dun libro. Miguel Anxo, creo que tamén tens que marchar. Vale, moi ben. Sí, teño que marchar, sinto moito. Moitas grazas a ti. Moitas grazas a todos e a todas. Moitas grazas. O fío un pouco do que estaba descontando, temos un chat moi animado, que pasa que non dá así para atender a todo, entón dicían un pouco que apuntaban tanto Marta como Emma que efectivamente o xurado debería ser máis diversificado, me parece que o di Elizabeth, e que tería que ter tamén xente de outras idades, de idades máis novas, non? Porque ás veces os perfis son así un pouco todos iguais ou demasiado elevados. E tamén se fala da promoción nas escolas, non, Xulio, do premio Rosalía de Castro de Cornellá, que está dicindo cousas moi interesantes polo chat, entre outras cousas que eles intentan ter sempre un xurado paritario e que se reflite, ademais, nas obras gañadoras. Pero pasamos xa ao último bloque, se vos parece, se Carlos me dá permiso, que é o das lectoras e os lectores, non? Porque penso que este informe fundamentalmente fíxose para ver que impacto tiña pois na xente do Concello, o premio se estaba cumprindo un dos obxectivos fundamentais que era achegar os libros de poesía á xente e, sobre todo, crear máis lectores e máis lectoras de poesía. Os datos son, en fin, un pouco desalentadores, como apuntaba antes Carlos, non? Un 80% das persoas de Carral di que pensa que non coñece case nada do premio, o 75% non lembra ningún nome de ninguna persoa gañadora, e só o 40% lembran os nomes de 3 poetas vivos, non? E así o dato un pouquiño esperanzador, non? Entón, a pregunta é, que se pode facer para chegar a eses lectores? Doulle a palabra a Marta, que xa tiña pedida, e se queres, Marta, pois enlaza co que querías dicir antes, e perdoa por non vino ainda agora, e se queres achegar algo a este tema, pois estupendo. O que pasa que non se escoita. Marta, non se che escoita. Vale, mentre recuperamos a Marta, doulle a palabra a Alfredo, que é o que representa así un pouco os clubes de lectura de Carral. Ben, eu podería referenciar a actitude mayoritaria, as persoas que máis se aproximan. Non sei se ten a ver con... Podemos tirar conclusións sobre cuestións precedentes. As persoas que máis se aproximan aos clubes de lectura son mulleres de media idade ou máis maduras. Mulleres e
e de media idade ou máis maduras, non? E o que só dicir a maior parte da xente é que a poesía, pois, o que é difícil, eso no mellor dos casos, ou que non a entenden, ou, bueno, supoño que outras cosas que pode pensar en algúns momentos que non se atreven a dicilo, non? O mellor que xuntar 4 palabras así non é tan difícil de facer, pero, en fin, por regra, a cousa está aí nese abano, non? De que é moi difícil ou que é difícil entendela. Eu creo que o que ofrece a literatura narrativa, con aventuras amorosas, ficcións fantásticas ou até de ciencia ficción, etcétera, pois é un tipo de experiencia que ten a ver ca creación de mundos, que ten a ver con deixarse levar por un mundo creado e dá outro tipo de... ofrece outro tipo de experiencia normalmente que o mundo da poesía. Para o mundo da poesía é preciso acceder a unha sensibilidade que abra a porta do abstracto moitas veces, hai que entender a metáfora non como algo oscuro, sino como algo máis aberto que é interpretable de diversas maneiras. Entón, hai que dar acceso a unha parte creativa dun mesmo, creo, para ler poesía e para disfrutar a poesía, non? Sin ser demasiado autoritario coa interpretación auténtica. E creo que este tipo de perspectiva non está fomentada. A xente ten unha idea da cultura, da erudición, dos coñecementos literarios ou de cualquier tipo, de que unhas cousas son certas e outras cousas son mentira. E entón non ten esa elasticidade para enfrentarse ao mundo da poesía dunha maneira aberta, como unha obra, como un cadro abstracto, tal vez, en algún caso, porque si ben é certo que hai poesía de outras épocas que era narrativa e contaba historias, o canon da actualidade non é así desde hai moito tempo, e máis tende a abstracción e usa o recurso da metáfora. Entón, exixe unha tranquilidade, unha reflexión interior e ofrece outro tipo de servizo distinto, non? Que ler unha boa aventura, acabe ben ou acabe mal, ou unha historia de amor. Son outro tipo de experiencia. Entón, creo que esa perspectiva que fai falta para disfrutar da poesía precisa un tempo demorado, precisa unha introspección, precisa un vagar para disfrutar, ás veces, do impredecible. E non está suficientemente... Eu me pregunto, sempre me estou preguntando, como sería a maneira de acercar esa cuestión á sociedade en xeral. Supoño que promocionala máis dunha maneira creativa, con obradoiros de escrita, integrados en obradoiros artísticos de diversas disciplinas, desde logo, fomentar toda esa actividade creativa sería o interesante. E desde logo, debería ser algo que se debería promocionar institucionalmente de maneira decidida. Creo que axuda, e agora permitídeme ao mellor un tópico ou un encasillamento, e contribuiría a fomentar o pensamento feminino na sociedade, entendendo o feminino como algo do que podemos participar homes e mulleres, non? Como algo, como o ámbito do tempo demorado, da sensibilidade, da suavidade, da ternura, ainda que son tópicos, entendedeme o que quero decir, son tópicos. Son tópicos que tamén creo que contribúen a que case ningún home este nos clubes de lectura e sean casi todas mulleres. Tamén afecta a lectura en xeral isto, pero a poesía especialmente. Fai falta unha sensibilidade e unha capacidade de reflexión e de tranquilidade e de vontade de partillar de unha maneira relaxada en que hai, por regra, pouca testosterona. E a mí, eu gosto moitísimo diso, como tamén gosto de soar como un animal xogando ao básquet, pero disto tamén gosto. Pero poucos homes hai, e creo que é por isto, nos clubes de lectura. E poesía entra menos porque aínda se acentúa máis esa necesidade de pousarse e, de maneira demorada, disfrutar da propia sensibilidade e da sensibilidade dos demais, non? Vale. Moi ben, despedimos a Marta, que tamén nos ten que abandonar, porque en principio estaba programado que isto rematase a 7:30. Ducha palabra, Marta, para que te diriges ti. Pois nada, a despedirme porque é que non, claro, contaba rematar as 7:30 e xa levo bastante atraso con outras tarefas
que temos que facer as mulleres. Ben, no, son unha cousiña, así, moi rápido, esquematicamente. Dicía Couchil a respecto da visibilización da poesía e da docencia e algo debías de estar falando ti agora tamén, Alfredo, ainda que non poden escoitar íntegra a túa intervención. Bueno, sempre se nos ao final sempre recae, sempre nos tiran a pelota no tellado da docencia, pero non é só a docencia a que ten que recoller a pelota. Hai medios de comunicación, poñamos por caso, que teñen un grandísimo labor que facer e hai. Pero tamén temos que tomar unha decisión. Queremos que a poesía sexa un xénero que tamén chegue ás lectoras e aos lectores a través dos medios de comunicación, co que iso significa de popularización? Deixo a pregunta aí. Para, bueno, evidentemente estou falando de poesía como xénero minoritario para lectores especializados ou poesía como xénero non minoritario para calquera lector. Calquera lectora. E aí o deixo. E creo que ti falabas diso, Alfredo. Desculpademe, non podo quedar máis. Moitas grazas, foi un placer estar con vos. Gracias a ti, Marta. Moitas grazas. Alfredo pide a palabra. Antes, dicirvos que no chat, que a ver se nos queda un pouquiño de tempo para que fagan preguntas, están recollendo todo o que estades dicindo, están moi de acordo co que dicíades da promoción da poesía, sobre todo vinculada á oralidade, que dicía Emma, falan de que sería interesante facer igual recitais nos pubs, en fin, apoialo de outro xeito. Carlos da Aira, que estaba máis participando, dando moitas ideas, que antes me esquecín de citalo. Doulle a palabra a Alfredo, porque a pediu, e despois dúas cousiñas máis sobre os lectores, se che parece, Carlos, e damos paso ao chat. Sí. De acordo. A ver, Alfredo. O fío do que dixo Marta, unha breve opinión pola miña parte. Creo que o fútbol está tremendamente divulgado e promocionado. E todo o mundo asume que hai xente que xoga fútbol como pode, desde pequeniño, simplemente rompendo as botas nun balón, e hai outras persoas que gañan millóns e millóns por ano en equipos deportivos. Por tanto, hai todos os niveis. Entonces, eu non vería necesario cuestionarse si habería que promocionar para no sentido de buscar un público culto ou un público popular. É dicir, cada un chega o que chega e da maneira que pode chegar, e ademais un mesmo nunha época se vincula a unha actividade dunha maneira e ao mellor noutra época se vincula de outro modo, máis profundo ou máis tangencial, e non hai ningún problema con iso. Moi ben, dou a palabra a Mónica, que ademais a súa chega será moi interesante. Que se necesita para promocionar os premios literarios nos concellos? Pois eu creo que ten que haber unha vontade política de facelo, primeiro, dar unha liberdade para que a xente traballe e que poida levar adiante accións máis como as que estades comentando, que eu penso que son importantes para a promoción. Sí que é verdade que desde as editoriais, as distribuidoras, que teñen a súa... Pero ten que chegar a xente, a parte esa divulgativa, non son os centros de ensino, sino levala a rúa. Aí comentou antes Emma, e hai... non sei se no chat non estaba mirando, pero Carlos da Aira probablemente falase do poema Agosto, de Ponme un poema en Allariz. Hai cosas moi interesantes que se están a facer polo país adiante e que os que non las facemos, debíamos mirar o que se está facendo, por iso é interesante este traballo que se está facendo desde Carral e reflexionar sobre maneiras de chegar ao público, pero ou a través mesmo dos medios, pois como estamos hoxe charlando todos, non? E que tanto botamos mau pois nestes tempos de confinamento. É dicir, que hai que lle dar a cabeza que hai moitas maneiras de chegar aos públicos de outras formas, coa música, e a música e a poesía van da mao. É dicir, penso que requeriría, o mellor, outra xornada de reflexión conxunta de que lle podemos tirar partido. As presentacións, moitas veces, cando son institucionais, pues, prácticamente non
máis que convidar a xente ofrecéndolle un libro ou dándolle algo máis, porque por si mesmas non veñen. É difícil que, por lo menos pasa no caso de Ourense, que desde a administración se consiga que chegue a xente a esas presentacións, se non ofreces, non sei, algo máis, ou sacalas pois, dos circuitos así habituais institucionais, tamén o mellor sería unha cousa que se podería facer, falando con Carlos pois, nas feiras do libro, o mellor tamén pois, facer partícipes. Nós probamos nas feiras do libro de Ourense e a verdade non con grande éxito. Penso que hai que buscar maneiras máis atraentes e máis cos tempos. Algo así, por deixalo. E aproveito para despedirme tamén, que se me foi así un pouco de hora a cousa, moito prazer estar compartindo con vos este momento e moitos parabéns novamente polo este estudo. Carlos e o resto. Vale, despido. Pois moitas grazas, Mónica, despedímonos de ti e penso que podemos abrir xa o chat para as preguntas. O problemiña que vai con un pouco de retraso, entón, mentras van poñendo as preguntas, se queredes engadir algo Esther e Enma sobre ideas para o Concello de Carral para mellorar na súa promoción local, para que a xente de Carral coñeza máis o premio. Bueno, eu, se me permitides, quería engadir que desde logo baixo a miña experiencia a hora de mercar poesía na librería, pois non teño a sensación de que compren máis as mulleres que os homes, nin os homes que as mulleres. Eu creo que depende do libro, depende da obra e que entran homes a comprar poesía e entran mulleres a comprar poesía. Estou totalmente de acordo co que dixo antes Enma de que habería que sacala tamén soamente do espacio libro pechado e que creo que a xente xoven responde moi ben cando se achegan dese tipo a poesía. O tema é como facemos despois para que cheguen a mercar libros cando poden comprar libros. Eu sí creo que o académico ten que cambiar no achegamento á poesía. Marta decía que sempre ao final se volca todo no académico, non? Pero é verdade que os rapaces siguen vendo a poesía como medir a métrica prácticamente. Entonces, claro, chegan sin paixón de ningún tipo e sin liberdade tamén para disfrutala, non? Eu creo que é moi importante aportar esa parte de cultura, de linguaxe, de sentirse libre lendo un poema, de sentir unha expresión artística máis alá de pensar se a entendes ou non a entendes. Eu, só o último, decir que sinto moita xente que compra moita narrativa e que quere achegarse a poesía, pero compran un libro de poesía pensando que o van ter que chegar a casa e lelo como se tivese unha trama, non? E ainda que a veces conta unha historia dentro dos os poemas contan a historia de principio a fin, non? No libro, pero a xente di que logo non o entendo. Pois mira, lee un poema, e pasado mañán lees 3, e dentro de medio ano lees outros 2, o sea, esa liberdade e esa, bueno, non sei, creo que falta aí moita formación ou información ou perderlle o medo e ao final sí que se pode conseguir posiblemente en actos máis abertos, non? Que os institucionais. Enma, algo que engadir sobre ideas para Carlos e para o Concello? Eu creo que hai que desolemnizar e deselitizar o feito poético, que xa o fixeron outras persoas. Faltan referentes frescos nos que basear a formación de novos lectores e lectoras. Podo citar, por exemplo, a Aldá ao lado, a cinta adhesiva, os slam poetries, cousas que fan a poesía máis fresca, máis efervescente, máis atractiva para a xente que está empezando a ler e que vai buscar máis desas experiencias, a poesía unida á música, a poesía unida á regueifa, como está facendo xente como Alba María. A poesía unida á liberdade e non aos espazos pechados, encorbatados, institucionais, cheos de pedestais, non sei, con ese aspecto gris e de engolamento, non, que se lle dá a poesía. Está moi ben ese referente, pero creo que xa está caducando e vese polos resultados, non, por ese 2% de lectores e lectoras dentro desa baixa porcentaxe de xente que lee. Entón, hai
que activar a poesía e a única maneira que temos é facela en acción, non só sobre o papel, hai que xogar un papel máis importante e levar a poesía aos bares, o que están facendo en Allariz, por exemplo, levala ás rúas, levalo aos mercados, levalo a sitios onde a xente se impacte co que lle están contando e que non esperen a que lle expliquen un poema. Os medios tamén son moi importantes, porque igual que che destripan a última novela gañadora do Xerais, por exemplo, non che destripan un libro de poemas. Empezan a facer unha serie de cousas requintadas que, ao final, deixanche como estabas. Non falan dunha historia, non falan dunha función de contacto do poema coa persoa lectora. Entón, o que faz é crear unha elite e crear unha opacidade e crear tamén un espazo no que non vai penetrar o público lector. Entón, creo que baixarnos un pouco e relaxarnos un pouco nese, que a poesía pode ser moi solemne, pero acabo de ler agora mesmo que Inditex vai sacar camisetas cos caligramas, dinlle, de Uxuno Boneira. Pois cheguemos a esas latitudes, non a esas latitudes de tecelo en Bangladesh para prestixiar o noso, pero sí para democratizar un pouquiño máis o feito poético e darlle a mesma dignidade, aínda con un pouco de actualización, non? E, bueno, entusiasmome moito falando disto, pero creo que a cousa vai de entusiasmo. Vale, moi ben, pois moitas grazas, Emma. Ademais, a xente que está participando nos chats dávos a razón o que decides de sacar a poesía dos ámbitos máis académicos. Parece que aí hai concordancia total e absoluta. Aproveito para despedirme, pechar aquí a mesa redonda antes de que nos vayan caendo máis compañeiras e compañeiros polas obrigas diarias. Cedo a palabra a Carlos para que peche el e que nos comente se sacou algo en limpo ou non, se serviu isto para algo. Moitas grazas, saúdos. Estou controlando o chat por se hai algunha pregunta, pero en principio penso que non hai. Si sigue controlando, que si estamos a tempo, xa pasados de rosca que nos pasamos, pois, bueno, pois non hai problema por incorporar unha pregunta se xa ves interesante, Inma. Bueno, nada, para rematar, evidentemente, sí que collo moitas cousas do que se falou, creo que todos collemos moitos datos, moitas, bueno, dos comentarios feitos, sacamos ideas, pero eu fago unha reflexión así, digamos que xeral, como responsable técnico, digamos, da organización do certame, sobre todo, bueno, que temos que mudar o modelo de xestionalo así. Non vale rematar o certame cando entregamos o premio ou cando presentamos o libro. Pero non vale que o faga eu, pero tampouco vale que o faga quen gañou o premio. O sea, nesa responsabilidade que falaba eu cando presentaba os datos de que é diñeiro público, ao final, o que está nutrindo esta dinámica dos certames poéticos, a maior parte deles, non? Pois eu creo que, claro, que evidentemente, cando é diñeiro público, hai que exixir algo máis a que se está beneficiando dese diñeiro e ten que revertir no público outra vez iso. Entón, eu creo que temos que seguir traballando, e yo timón temos lo que colleros que estamos ao fronte dos certames, para que despois eses libros premiados se promocionen, se busquen esas fórmulas, como estábamos falando, como estaba comentando Emma, de ir aos centros, o mellor cos autores premiados, de ir aos clubes de lectura, de ir ás feiras do libro, de ir onde sexa, pero ten que haber xa o compromiso previo, e o mellor é que incorporarlo nas bases. Falaba Marta de tema de que o mellor os autores estudian moi ben as bases para saber se presentan. Bueno, pois ten que saber que cando estás gañando 6.000 euros de diñeiro público, non é para que te publiquen o teu libro, sino, amén, iso tamén, pero para que ese libro tamén chegue ao público, e hai un traballo posterior que facer para que sexa así, acompañado, evidentemente, e non lanzalo ao mar, pero pensemos, por exemplo, na escala máxima, o Premio Planeta, non? En canto se gaña un Premio Planeta, o día seguinte despídense da familia porque teñen uns meses de que non paran de facer promoción. Claro, compensa gañar o Premio Planeta en Mover? Claro que sí, porque, bueno, ao final, por que sepan esa promoción? Porque se venden os libros, e véndense. Non? Evidentemente, véndense. Non digo chegar a esos extremos, evidentemente, pero, bueno, sí que ten que valer
penso que ten que haber un maior compromiso por parte de nós, cos autores e gañadores e a implicación das editoriais que participan no premio. O sea que a posteriori ainda ten que haber un rebufo extenso de promoción. E quizáis dun xeito colaborativo entre certames. Por que no Curtulgal non podemos ir 5 ou 6 certames que presenten conxuntamente os gañadores e gañadores dese ano? Iso ten un impacto incluso mediático máis potente que non facer unha presentación puntual de tal gañador, non? Pois os gañadores dos certames de poesía máis importantes de Galicia do ano 2020. Eu creo que iso ten unha relevancia. Entón, iso ocupa un espacio, evidentemente. Habrá que traballarlo, habrá que consensuarlo. Cando somos administracións públicas ten que haber aposta política, evidentemente. Pero, bueno, habrá que facerlle ver a quen ten que tomar esas decisións de que hai que, ao mellor, explorar esas vías. Cando menos, explorar. E tamén volver, evidentemente, sempre estamos botando a culpa ao académico de que se ali non se fai, tamén temos que traballar. Nós xo estamos traballando con obradoiros, con concursos escolares, pero vexo que aínda non é chegada a bondo. Hai que insistir máis. Bueno, pois haberá que levar esos autores que gañan en Carral, que nunca o fixen, ou casi que nunca o fixen, de leválo tamén ao instituto, que teñan unha conversa con eles, e que lle conte como fixo ese libro, e que lle quite toda esa aspereza que eles lle ven a poesía, que lle quita ali en vivo, e que os anime, en certa maneira, cando menos a lelo. E se os anima a escribir unhos versos, pois, bueno, botamos o foguete do éxito, non? Eu creo que temos que explorar eses camiños, e creo que un pouco estou con, bueno, entre o que fun eu sacando de conclusións do propio informe e do que fostedes falando todos, eu creo que probablemente sexa así. Temos que darnos unha sacudida, que non podemos descansarnos con ese foto final de todos collendo un premio ou presentando o libro. Non, o concurso ten que seguir para que realmente teña incidencia e para que realmente cambiemos algo, porque senón tan só estamos cambiando algo a quen gañou o premio. Parece que é o único que lle cambiamos, non? Entón, bueno, eu sí que asumo ese compromiso de por lo menos ir por aí e de seguir outra. Eu creo que este informe e esta charla non é o final de nada, creo que está sendo o comenzo de moitas cousas, eu creo que estaría perfecto facer unha conversa así, por exemplo, solo estando Esther e con outros moitos libreiros e falarlo en conxunto, non? Pois, como se pode promocionar, como pode estar a poesía presente e os seus protagonistas nas librerías, porque probablemente a veces cada quen xestiona o seu negocio dunha maneira, pero falta a veces a comunicación, ou nas editoriais, non? Pois se falaba da calidade editorial da poesía, pois, bueno, pois falar que calidade editorial precisa a poesía para que se venda, pero falalo en conxunto e debatilo e tal. Os propios escritores e escritoras, pois tamén facerlles ver de que non só a satisfacción creo que está na impresión do libro, non, a impresión, creo que a satisfacción está en que che fagan a segunda, a terceira e a cuarta edición. E iso só non che vai facer que te veras un pouco o día luminoso de que escribir un grandioso libro e a fortuna de que che mimou a editorial. Non, iso ten que ser tamén traballo teu. Eu creo que ten que ver un pouco todo iso. E en eso estamos todos os do sistema e todos temos que asumir o noso nivel de compromiso si queremos cambiar algo. Si queremos deixar igual, pois seguimos así, ¿no? É un pouco a conclusión que faco, xa digo, o compromiso un pouco que adquiro, que agardo que xa digo que isto sexa o comenzo e que podamos facer outras cousas para ir definindo eses camiños, eses roteiros que emprender, cando menos que explorar, ao mellor algúns non nos levan a ningún lugar, pero se non os exploramos, se non os desbrozamos, non sabemos que hai detrás de todas esas silveiras, non? Entón, pois, bueno, intentar chegar aí e ver que nos atopamos e ver se cambiamos algo. Se dentro de outros 20 e tantos anos se facemos outro informe, o facemos así. Este informe forma parte, un pouco así, non o comentei antes, pero, bueno, dentro de 2 anos cumplimos 25 anos, pretendemos ese ano facer tamén algo máis especial, non? E, bueno, e sobre todo, nese 25 ano que se vexan o premio de Carral de outra maneira diferente. Son 2 anos de traballo, pero, bueno, que haxa algo máis, non? Que o certame de Carral non sexa o final como outro calquera, ou cando menos se os outros se veñen sumando na mesma, pois non estamos a competir, sino estamos todos a sumar, non? Pois agardemos eso, que isto nos sirva a nós para nutrir de ideas e de novos recursos intelectuais e de ferramentas para facer un mellor concurso no ano 2022, non? Que cando facemos os 25 anos, a ver que pasa para aquelas e a ver se, bueno, se polo menos na seguinte vez
e vemos que xa para queres podemos facer reunións nas que nos podamos tocar, podamos acoller e intervir todos persoalmente. Agradecervos a todos a vosa colaboración previa e hoxe presencial aquí e agardo que un pouco podamos seguir en contacto para seguir desenvolvendo un pouco e mellorando non só o certame de Carral, sino os certames de poesía en xeral e, sobre todo, a poesía e a literatura galega. Moitas gracias e agradecerles tamén aos que nos estiveron vendo. Disculparnos por eses erros e problemas da primeira emisión, porque, bueno, quedou un pouco recortada. Intentaremos, o mellor, facer algo grabado, o mellor da presentación de informe que podamos tamén subir e que quede disponible por menos desa parte do informe. E, bueno, e hai que dar en YouTube para que o podamos. Gracillas e saúde. Creo que Emma ten pedido a palabra. Dime, Emma, dime, antes de marchar, que ainda non corto a emisión. Quedou conxelada, Emma. Igual era para dicir que tiña que marchar, non o sei. Pode ser. Sí, debe ser. Sí, desconectou. Sí. Bueno, pues nada, pues despedímonos entón. Moitas gracias, Esther, moitas gracias, Alfredo. E sobre todo, gracias a vos por organizar e promover un evento desta índole e por moderalo tan oportunamente. Pues nada, moitas gracias. Vale, graciñas a todos. Creo que se me escoita, sí. Parabéns, Carlos. Ademais, como carralexa, a min isto fai unha ilusión especial. Ver esas melloras que seguro que se farán, pois vai ser estupendo. Así que, moitos parabéns. Esa cousa, Esther e Alfredo, que foi un placer partillar con vosco esta mesa. Igualmente, boa tarde. Ata outra. Chao. Ata outra.